Hai uns días os que visitaron a zona dos petróglifos de Outeiro do Cribo na parroquia meisina de Santa María de Armenteira atopáronse cunha desagradable sorpresa. Alguén decidira pintar os trazos co que parecen xices de cores. Que a semana pasada, nunha visita alguén detectou que alguén os había repasado co que parece tiza ou pintura de coloríns, non é pintura que non se poida quitar. Me imagino que o mellor temos un tempo moi seco, en canto choiva irá pouco a pouco desaparecendo, non? Pero que si é certo que temos claro que este patrimonio que temos en Meis temos que protexer de alguna maneira. Ante esta situación, o Concello está decidido a actuar para protexer o seu patrimonio arqueolóxico. Xa están a redactar un informe para enviar a Patrimonio e coñecer que medidas poden tomar para protexer a zona. A veces poñenos en valor é un arma de doble filo, porque o mellor supón que vaya máis xente a velos, non? O que está claro é que ven moita xente a ver os petroglifos, que o acceso é complicado, pero o que máis nos preocupa a este goberno e a min fundamentalmente é o tema de protexelos para que isto, que non sei se foi un neno ou unha nena ou quen foi, non volva a acontecer, porque realmente este atentado parece que pouco a pouco se pode ir solventando, pero pode haber outros peores. Outro dos obxectivos do Concello é mellorar o acceso ao entorno, algo que contribuiría a poñer en valor os petróglifos e dalos a coñecer entre a veciñanza. A nosa idea é buscarlle un acceso máis fácil, non, para poder acceder e que a xente non se suba encima da pedra e que a poda bordear para non pisalos, obviamente, porque ahora mesmo tal e como están, a xente fai o que quere ali cando os vai a visitar, non? É simplemente protexelos, que é o que nos interesa. Os petróglifos de Outeiro do Cribo son dos máis relevantes do Salnés e están incluídos no catálogo municipal. Entre os seus elementos hai un labirinto, un motivo moi difícil de atopar nestes restos arqueolóxicos en Galicia.